Mar permite fondear crustáceos ata 7 días antes da súa venda. Con esta medida aténdese a unha demanda do sector que levaba facendo dende hai anos. O Consello da Xunta aprobou hai unhas semanas a norma que regula o coñecido como aviveiramento, a práctica de deixar fondeado o marisco para que se manteña vivo ata que se venda na lonxa. Era unha práctica que viñan facendo os profesionais, pero non estaba recollida en ningunha regulación. Agora sí forma parte dunha normativa, polo que é unha práctica regulada. O tema do aviveiramento é unha, para darnos unha base jurídica que antes non a tiñamos, antes tiñamos o marisco fondeado e se non tiñas declarado, pois as guardacostas podían cho levar, non? Ahora mismo, si fixo un sistema dunha aplicación onde ti, ao chegar a terra, lle estás mandando, estás dicindo a cantidad de marisco que tes aí fondeado e en que sitio o tes, non? Estás declarando, facendo unha declaración onde tes o marisco fondeado, hasta a hora da subasta. Despois, hasta a hora da subasta, se o vendes, tan pronto o vendas, tes que retransmitir outra vez que non que xa o vendeste, que xa non tes o marisco. E con esta ferramenta o profesional ten máis marxe de manobra. Cando se fai unha retirada do produto porque non che convén ou polo precio, polo que sea, si che permite facer na mesma aplicación, volver a fondear o marisco, e, hai veces que non solamente é por retirada de marisco, sino por veces que toma moi pouquinha cantidad, ou medio kilo, ou 100 gramos de camarón, ou polo que sea, por calquera motivo, pois que lle permite telo varios días fondeado, hasta aqueles días para antes de poñelo á venta, non? Pero sempre declarado, claro. Sendo o máximo 7 días os que pode estar ese produto fondeado, normativa que responde a unha gran demanda que había dos mariscadores. Estamos tendo moitísimos problemas porque, en principio, si se deixaba o marisco fondeado antes da subasta. Nos, por exemplo, nestes puertos, os puertos que non teñen subasta pola mañán, hai puertos como a Grove, Coruña, Vigo, teñen subastas pola mañán e chegar do mar e vender. Pero nós temos as subastas ás 6 da tarde, 7 da tarde, entón, claro, tiñas que ter para ter o marisco cando ves do mar 4 ou 5 da mañán, telo que ter na agua para que se aguante vivo hasta a hora da subasta, non? Entón, tiñamos o problema. Ao principio facíase, meténdolle o nombre do barco, o folio e a viveiro da especie que é dentro do saco onde está o marisco, pero, despois viñeron as normativas da Comunidade Europea, empezaron a aplicar sin ton ni son, porque se aplicaban, dicían que tiñamos que ter un documento de recollida para facer esas cousas só se fan cando se descarga o produto, cando se subasta. E se retira, polo que sinala que a forma que se tivo de conseguir facelo foi grazas a esta aplicación que impulsou a Consellería do Mar. E notificas que tes ese marisco fondeado antes da subasta. Cando o subastes, tes que aplicar que xa está vendido, punto, non é máis.